ese tempo onde estábamos, claro, faltaban varios meses para as maulas e dicíamos, pois hai que facer unhas maulas. A min comentan o Ramón e Luís e tal aí no campo de fútbol e eu, pois eu estou disposto. Pero era bom facer unha cousa un pouco extraordinaria, algo distinto a como se está facendo. Entonces, pois empezamos a pensar no tema de fotos antiguas, de fotos das maulas, máis de fotos daqui da parroquia de Galdo. Despois empezamos a falar de se tiñamos local, se non tiñamos. Empezamos a falar pois, dunha revista, tamén foi unha idea de darlle un toque máis para repartir a cada veciño cando lle fóramos pedir para as maulas, pois levarlle algo, regalarlle algo distinto logo, algo que lle gustara. Entonces, pois empezamos a falar dunha historia das maulas ou dunha historia de Galdo. Despois, claro, para darlle gracia ao día das maulas, pois uns gaiteiros empezamos a ver, como pode ser, pois falando con Vaguas da Terra, pois mándanos uns gaiteiros. Entonces, como é o tempo de maio, pois tamén nos acordamos dos maios. Entonces, todo Dios deu pa diante, todo Dios colaborou para tirar pa diante logo. Entonces, pois, fomos pouco a pouco e logramos, pois, bueno, penso que quedou unha cousa bastante que a xente chamoulle a atención. Os integrantes da Comisión das Maulas 2002 foi Luís, Ramón, Hermida, eu e Lidia. Hombre, pois evidentemente, claro que supón moito máis esfuerzo, moita máis dedicación, sempre que queres facer unha cousa extraordinaria do que non estábamos acostumbrados a facer. Concretamente, para facer o libro, houve que tocar a varios puntos, ou seña, chamamos a unha persona que estaba vinculada co Inludes, despois non dábamos chegado ao tema porque viña a fecha encima e queríamos salir ao paso, despois pois tocar a xente como pode ser os dos Mallos e máis a Vaguas da Terra, falar co local que pertenecía a Pepe de Xusto para poder facer a exposición. Entón, todo eso conleva moito tempo, moito esfuerzo, moita dedicación e moito sacrificio de moverse para un lado e para outro para dar conseguido todo. E claro, pois efectivamente é así. Ben, con motivo da revista fíxose unha exposición de fotos antiguas no antigo supermercado de Pepe de Xusto. A exposición constaba dunha serie de fotos de diversos veciños de Galdo, sabes? Foi un traballo bastante costoso reunir todas esas fotos. Tuvamos a colaboración de Enrique Calpardo, a colaboración de Luis Moreno, médico, e a parte de moitísimos veciños que sería imposible nombrar aquí. Durou todo o que foi aquel fin de semana das maulas, e como as fechas coinciden ca romería da Virxe de Fátima, ca peregrinación a Bravos, pois prolongouse esa semana. Tuvo moita aceptación por medio do periodismo local e do periodismo, vamos dicir, gallego. As visitas foron, digamos, moi numerosas. Chamadolle moito a atención a xente, pois, diversos veciños que non se conocían, que quenes eran, quenes non eran. E outro tema que se fixo tamén, creo recordar, foi algunha foto e unha exposición de trofeos dos antigos airiños de Galdo, porque daquela non había o actual Club Deportivo Novas Raíces, e así se fixo unha exposición de trofeos de airiños de Galdo. Pois a idea surgeu de incluso a xente que fala fotos antiguas. Unhos eu teñoas, o outro tamén teño fotos das maulas vellas, que despois puxéronse fotos das maulas e máis sin ser das maulas, de xente de Galdo, que incluso chegaba moita xente aí xa maior, velas, e dice, ai, mira, pois aí está meu pai, ou está tal, porque eran fotos xa de moitos anos. Eu recordo unha en particular, unha foto que tiña o seu... E os maiores, eu xa non acordaba, pero os maiores recordaban un carballo que había aquí ao lado da capilla. Entonces, conseguimos unha foto que además tiña a Pepe.
E resulta que estaba ao pé do carballo, sentada, unha señora con un neno pequeno no colo. E resulta que era María de Xusto con Pepe, pois de ao mellor dun ano, sentada ao pé do carballo de aí da feira. Esa foto, claro, xente maior que viña aí, pois recordaba o carballo, que eu xa non acordo. Eu sempre me teñen dito onde estaba. Entón, había cousas así que chamaron a atención e incluso houve xente que o comentou na casa e tal, por eso viñeron ao día seguinte ao mellor xente velas, por o comentario que lle fixeron os que foron. Oi, vaite que hai fulano e tal, que salen nas fotos. E o local, bueno, o local foi perfecto. Aproveitamos que estaba o local do supermercado que había encerrado, houve que limpiálo, preparalo, poñeron os tableiros, pero o local prestouse para iso bárbaro, ademais nun sitio inmejorable. O sitio aí mellorable no mismo frente á capilla. Entonces, eso foi unha cousa que chamou moito a atención. E despois tivemos a colaboración para facelas e preparalas de José Manuel Moreno, que se prestou desinteresadamente. Son cousas que nos deron moito traballo, pero económicamente non nos costou. Non tuvo costo para a comisión, porque era colaboración desinteresada totalmente.
Ademais do tema da revista, que costou moito traballo, porque primeiro pedimos unha axuda ao Inludes, como xa digo, e despois houve que seguir pa diante, porque eu tiñamos gana de facer eso, de facer unha recopilación do que foi a historia de Galdo, para que a xente tuvera unha idea do que foi Galdo nos seus tempos. Entonces tuvemos que movernos a nivel de xente de historiadores como Nuevo Cal ou Calpardo, que nos axudaron, tivemos que ir 2 veces a Mondoñedo e tal, fixemos unha recopilación de datos, unha recollida de datos e de cousas, pois moi corta, porque claro, non dá para máis a revista. Non se puideu estender máis do que realmente podíamos, porque tamén foron 400 e pico ejemplares ou algo así, e efectivamente, pois claro, hai un costo aí. Despois Nuevo Cal tamén aportou a historia do que era tal, que estamos moi agradecidos, as fotos de José Manuel Moreno, as fotos do vecindario, o local. Despois, para o tema do que é a organización en sí, os trofeos de xente que está vinculada con Galdo, como pode ser Pintura Romeo, Deportes Podium, o Pitís, que realmente nos cedeu tableiros para poñer a exposición, os tableiros blancos moi chulos, moi ben postos aí. Pepe de Xusto co seu local de supermercado que o preparamos para fazer a exposición, que é o jefe, o gerente de Urovesa, en Santiago, que valle moi ben no seu negocio, ojalá lle siga por moitos anos. Mandaron os trofeos xente que está vinculada con Galdo e outra xente. Moi agradecidos da xente da parroquia, porque tal, e gustou muchísimo porque é unha cousa que era novedad e ao mesmo tempo historia. Ben, o tema da digitalización das fotos, ou da exposición, podemos decir, hai que comprender que naquela época foi todo moi local, non tiña unha repercusión, digamos, internacional. Co tema agora das redes sociais, se digitalizamos a exposición, vai chegar todo o mundo moi rapidamente. Algo que morreu naquela época, que non se seguiu facendo, agora vai quedar aí nas redes sociales e chegar a todo o mundo. Esa é a importancia de digitalizar a exposición esta. A ver, sí, que claro que valoramos moito todo isto que se fixo das fotos e todo isto. Efectivamente, estamos moi agradecidos por o traballo que fixo moita xente naquela época, realmente do vecindario, das casas comerciales, da aportación que todo o mundo poido facer para este evento. Recordar a moita xente que non hai cousa imposible, querer é poder. É o que menos tempo ten, é o que máis pode facer. Estamos que non se fan festas ou que non se fan cousas, e realmente deberase facer moitos máis eventos, porque é unha forma de unir a xente, de falar cos veciños, da familia, de amigos. É unha forma de sociabilizar a parroquia co resto. Neste tema, concretamente, agora que falou Luís do tema da digitalización de fotos, pois para moita xente que falta daqui moitos anos, pois é un recuerdo bonito que todo o mundo poida ver eso a través das redes sociales.
E, efectivamente, moi agradecido de todo o mundo e todo eso, porque, aínda que nos costou moito esfuerzo, pois saleu todo moi ben.